Malia que a pandemia impide a celebración de cabalgatas multitudinarias, o Concello da Pobra propón 3 alternativas para que ningún neno quede sen ver os Reis Magos. Poderán facelo en persoa na cabalgata que dende as 3 menos cuarto percorrerá todas as parroquias. O primeiro treito establece paradas entre a Corna e o Campiño para proseguir entre Lesón e Santa Cruz. A partir das 4 e cuarto visitarán diferentes puntos entre Roupión e Tarrío e posteriormente dende Virxe do Monte ata Vilas, cun treito final entre Santo Isidro e o centro da vila. Croxa de Poniente, A Banda, Ponte Barbanza, San Quelexo e Vilas. E entre as 5 e cuarto e as 6 van pasar por San Isidro, Pumadiño, Os Casás, Ouxo, a Angustia, Ribeiriña, a Lomba, San Lázaro, Rúa da Ponte e, ao final, a Praza Maior, ou se chove, ao Salustiano. Para asistir á recepción é preciso rexistrarse previamente na web do Concello e retirar a invitación na que se indica o horario e o rei que recibirá cada neno. Cada neno e nena da Pobra vai poder falar co Reis Magos directamente con todas as medidas de seguridade necesarias para evitar na medida posible os contagios COVID. Por outro lado, vamos ter unha videoconferencia directa co Reis Magos do Oriente para todos aqueles nenos e nenas que ou ben están en cuarentena ou confinados ou simplemente non se poden achegar pois a velos presencialmente na Praza da Pobra. Para recibir a chamada das súas majestades tamén será necesario rexistrarse con antelación a través dun formulario aloxado na web municipal. A videochamada, que para iso os nenos e nenas teñen que anotarse nun formulario que temos colgado na nosa páxina web, e despois está a cabalgata estática, que é esta recepción que acaba de comentar Charo, que é na Plaza Alcalde Segundo Durán. Para iso tamén se teñen que anotar, tamén temos un formulario habilitado que tamén está colgado na nosa web, e aparte podese facer tamén a través de teléfono no 981 843280 coa extensión 2035. O Concello retransmitirá todas as actividades por streaming a través das súas redes sociais.